Fronte ás aventuras frustrantes que iniciaron algúns, nós continuamos a senda marcada polo pobo galego hai máis de 3 décadas, a dunha utopía realizable chamada autonomía. A Constitución e o Estado das Autonomías alumaron unha realidade na que Galicia e o resto das comunidades, todas, xa non forman parte desa bella España solista, senón dunha nova España coral. Non están no Estado, son Estado. Hoxe Galicia é das poucas comunidades autónomas que pode dicir que durante esta crise soubo exercer todas as súas competencias, a súa capacidade propia para enfrontar os retos, e non tivo que renunciar nin total nin parcialmente ao seu autogoberno por incapacidade financeira para exercelo. Un país cunha educación máis accesible, na que o esforzo compartido do que lles falo permitiu conxelar durante 4 anos consecutivos as taxas universitarias, para que ir á universidade en Galicia teña o prezo máis baixo de toda España. Continuar coas axudas complementarias para estudantes Erasmus que outras comunidades tiveron que suprimir. Ser a segunda autonomía con máis profesores por alumno. Ser a comunidade coa rede de transporte escolar gratuito máis ampla de España. Ser a comunidade que máis apoia as familias con axudas para libros de texto ou beneficiar a 7 de cada 10 alumnos, ou incrementar os beneficiarios dos comedores escolares nun 22% dende o ano 2009. Un país, señorías, tamén máis xusto e cohesionado no eido dos servicios sociais, como fixemos ao aumentar a atención á dependencia. Dos case 78.000 prestacións recoñecidas dende a entrada en vigor da lei en 2007, o 82% foron atendidas por este goberno. Como fixemos o impulsar a lei de accesibilidade, actualmente en trámite parlamentario, para tentar eliminar as barreiras ás persoas con discapacidade. Ou como fixemos creando máis de 7.000 novas prazas públicas de servicios sociais, o que supón un incremento ao redor do 45% dende o ano 2009. No 2015, 5 de cada 10 galegos e galegas terán o seu carón un hospital público ou centro de saúde novo ou renovado. E a final da legislatura, 7 de cada 10 galegos e galegas poderán acudir a un hospital público ou centro de saúde novo ou renovado. Saben que unha das apostas máis firmes deste goberno é o incremento das escolas infantís que temos a disposición das nais e dos pais galegos. Xa incrementamos en case un 70% a oferta de garderías públicas, pero queremos dar un paso máis. E por iso, de aquí ao final da legislatura, crearemos máis de 2.000 novas prazas públicas de escolas infantís en Galicia. É dicir, en Galicia haberá o dobre de plazas públicas de gardería das que había en bonanza económica. Así, anúnciolles que os orzamentos do próximo 2015 incluirán un novo paquete de medidas de impulso á natalidade dirixidas ás familias con rendas baixas que aposten por ter máis dun fillo. De xeito concreto, decidimos que durante os 3 primeiros anos de idade aumentar ata 100 euros cada mes a deducción por nacemento ou adopción dun segundo fillo, 1.200 euros ao ano, e ata 200 euros cada mes a partir do terceiro fillo, 2.400 euros ao ano, é dicir, a maior axuda á natalidade de todas as comunidades autónomas de España. Incrementar, señorías, incrementar o límite deducible por cuidado de menores ás familias con 2 ou máis fillos, pasando de 400 a 600 euros. E incrementar tamén para as familias de 2 fillos ou máis a rebaixa fiscal en vigor para mozos por alugueiro de vivenda, duplicando o límite deducible ata 600 euros. Pois ben, nesta liña quero anunciarlles 2 novas decisións que pecharemos nas vindeiras semanas cos axentes sociais e económicos. Primeiro, ampliar o plan de emprego xuvenil cunha inxección de 48 millóns de euros adicionais que incrementará case un 50% os recursos destinados aos mozos que non estudan nin traballan. Galicia non pode permitirse, señorías, o luxo de desbotar a enerxía dos que precisan unha primeira oportunidade, pero tampouco o impulso dos que teñen maior experiencia.
Por iso, en segundo lugar, anúnciolles que ao longo deste mes tamén detallaremos no seo do diálogo social un plan de emprego para os parados maiores de 45 anos, que é outro dos colectivos, sin dúbida, con maiores dificultades de reinserción laboral. Iremos nunha doble dirección, tanto con incentivos á contratación como o autoemprego deste colectivo, que supón case a metade, o 44%, dos desempregados en Galicia. Dende o ano 2009, os galegos incrementamos case un 30% o número de empresas que exportan. Dende o ano 2009 e o pasado ano, acadamos o récord histórico de exportacións, máis de 18.000 millóns de euros, e a maior balanza comercial dos últimos anos, cun superávit entre compras e ventas a favor das ventas en máis de 4.000 millóns de euros, unha liña ascendente que está a ter continuidade no 14. Ou melloramos o peso das exportacións sobre o Produto Interior Bruto dun 25% no ano 2008 ao 33% no ano pasado, ata o punto de que Galicia foi a comunidade que rexistrou o maior incremento neste indicador. Hoxe en Galicia hai máis prazas de formación profesional, casi un 55% máis que no ano 2009, pasando de 34.700 a 53.700. Hoxe hai máis oferta, ata un 100 de ciclos de nova creación. E hoxe hai máis práctica coa introdución da modalidade de formación profesional en formación dual nas empresas. Somos a comunidade con máis alumnos de ESO aprendendo idiomas, pero queremos dar un paso máis. Por iso anunciolles a nosa intención de extender de xeito progresivo o estudo dunha terceira lingua o ensino posobrigatorio, comenzando o próximo curso pola introdución do bacharelato plurilingüe nos primeiros institutos. Ímolo facer. En este senso, anúnciolles que os orzamentos do próximo ano incluirán unha deducción do 25% de todas as cantidades que se doen a centros de investigación de universidades, así como os promovidos ou participados pola Xunta. Hoxe podo anunciarlles que haberá máis. Hoxe mesmo resólvense a decisión pola que se constituirán 7 unidades máis mixtas de investigación, de xeito que en Galicia acolleremos un investimento de máis de 20 millóns de euros adicionais e que lle permitirá ser sede a Galicia de polos tecnolóxicos de referencia en sectores estratégicos da nosa economía, como o sector farmacéutico, o sector da automoción, o sector da enerxía, o sector da saúde e o sector da alimentación. Que temos unha estrategia de mobilidade coa que logramos que case o 80% dos galegos estea a menos de 15 minutos dunha vía de altas prestacións, grazas aos 144 kilómetros construídos e finalizados pola Xunta dende 2009 en plena crise económica. E seguimos traballando para que ao final da legislatura sexan máis. Entre este ano e 2016 está previsto incrementar as vías de altas prestacións en outros 60 kilómetros máis, co remate, entre outros, de 4 proxectos. A terceira rolda da Coruña, a vía de alta capacidade Sarria-Monforte para unir Lugo, Sarria e Monforte, o treito Celeiro-San Cibrao da vía da Costa da Morte e o tramo Carballo-Vallo da autovía da Costa da Morte. Pero tamén iniciaremos proxectos tan importantes como a continuación da vía Ártabra dende a Nacional Sexta Autoestrada do Atlántico, ou a conexión da autovía das Rías Baixas co polígono de San Cibrao das Viñas, que servirá de rolda exterior de Ourense polo leste, ou a conversión en autovía do Corredor do Morrazo, que estará licitada e contratada no vindeiro 2015. O vindeiro ano aprobaremos a posta en marcha do segundo plan de banda larga de Galicia para o despregamento de redes ultrarrápidas co fin de conseguir os obxectivos que establece a Unión Europea. O 100% da población con cobertura de 30 megas e o 50% da población con cobertura de calidad 50 megas. Igualmente, e para incrementar non só o acceso, senón tamén o uso das TICs, aprobaremos o Plan de Inclusión Digital de Galicia. Mantemos a aposta pola eólica, cumprindo o compromiso de dotar de seguridade xurídica ao sector e incluir, como lles anunciei no pasado debate, unha serie de incentivos fiscais para que esta enerxía se poida seguir desenvolvendo en Galicia. Os resultados: temos logrado que o 83,5% dos megavatios do concurso eólico siga adiante a pesar de cambiar e mudar casi na súa totalidade o sistema tarifario, e que preto do 50% dos plans industriais asociados xa se estén executando. Reforzamos o suministro do gas e imos a continuar para incrementar a cobertura dos concellos nun 36% e que o 80% da población teña acceso a esta fonte de enerxía.
Igualmente, tamén duplicaremos ata un total de 79 o número de parques industriais con este suministro. Iniciamos con recursos autóctonos o primeiro plan de biomasa, cunha previsión de investimento ata o ano 2020 de 450 millóns de euros e que, ademais, está tendo unha gran acollida pola ciudadanía. E seguiremos abríndonos ás novas enerxías para desenvolver un plan de xeotermia, a cuarta pata, na nosa opinión, da política enerxética correcta, que simplificará a posta en marcha das instalacións que aproveiten esta enerxía. E, sobre todo, señorías, seguiremos preto de que máis precisa unha política enerxética clara, que son os cidadáns. Cun plan de axudas a mellora de habitabilidade dos fogares galegos e cunha rebaixa fiscal ás familias que invistan en instalacións de calefacción ou auga quente que empreguen enerxías renovables. Non cabe dúbida de que a cooperación municipal é unha das nosas prioridades e queremos darlle continuidade nos próximos anos, sabedores que pode ser o primeiro paso cara a unha fusión voluntaria de concellos. Non se trata, señorías, de que concordemos en todo. A discrepancia esa na medida en que serve para expresar a pluralidade da sociedade, pero non debería estar por riba do interés xeral. Penso nas mulleres, tantas, que sofren a violencia de xénero e creo que este sufrimento non debería nunca ser cuestión de confrontación política, senón sempre de traballo conxunto para erradicalo. Penso tamén en que Galicia é o único territorio español onde está activo o terrorismo e que, por minoría que sexan, non merecen nin a condescendencia nin a ambigüedade, senón a condena inmediata e unánime de todos os que estamos aquí pola causa contraria ao que actúan a democracia. E por iso, señorías, volvolles reiterar a miña vontade para sumarnos na mellora da política e con ela da vida de todos os galegos e de todas as galegas. O que lles propoño é un impulso democrático en todas as direccións. No que respecta ao Goberno, que garanto que así será, pero tamén no que respecta a este Parlamento ou aos partidos. Estas dúas últimas, debe ser tarefa de todos. Un impulso democrático que no ámbito do Goberno incluirá, entre outras medidas, a mellora da transparencia dos procedementos de contratación negociados, que permitirá ás empresas coñecer os proxectos das súas competidoras e, con isto, potenciar o axuste entre as súas respectivas ofertas. Limitar a capacidade de actuación dos gobernos en funcións, coa prohibición expresa de aprobar novos proxectos de leis ou autorizar convenios ou adquirir compromisos de gasto de gran volume. Regular o traspaso de poderes, que obriga a todos os departamentos a elaborar un informe de transición que dea conta da súa situación e dos compromisos financeiros asumidos en cada departamento. Ou unha nova obriga de inhibición dos altos cargos para asuntos que afecten a intereses das empresas nas que eles ou os seus familiares formasen parte dos órganos de decisión nos 2 anos previos ao nomeamento de alto cargo. Un impulso democrático que pase tamén por este Parlamento, coa creación dun novo mecanismo de participación que habilite os cidadáns para presentar proposicións non de lei, abundando nos avances que xa acordamos no eido das iniciativas legislativas populares, completando o proceso de renovación das institucións estatutarias que aínda están pendentes neste mesmo mes de outubro, atribuindo ao Consello de Contas facultades de prevención da corrupción política, na liña das propostas escoitadas na comisión creada neste asunto, aproveitando o debate aberto no Congreso a proposta desta Cámara para facilitar unha maior participación dos emigrantes con garantías nas eleccións. En suma, ademais da proposta sobre o número de deputados que conforman a Cámara, o que lles propoño hoxe é avanzar sobre todo na calidade, reforzando as vías de coñecemento e participación dos cidadáns. E tamén un impulso democrático que chegue aos partidos políticos, restrinxindo os fondos dos partidos os que en cada momento se acorden os orzamentos públicos e aprobados. Só o que aparezca nos orzamentos públicos e aprobados é a cota dos afiliados. E paralelamente cunha disminución do gasto nas campañas electorais, reducíndoas a 7 días, limitando os espazos habilitados para a propaganda e aumentando e fomentando o contraste de ideas e o debate tamén nos medios de comunicación.
Medidas todas elas que podemos poñer en práctica en Galicia pola vía do pacto, anticipándonos a reformas legais que en algúns casos poderemos traer a esta Cámara, pero que noutros corresponde á legislación estatal.